Benvidos a unha nova edición de Citius Altius Fortius. As choivas xa fixeron acto de presenza na nosa comunidade, tal e como é previsible nesta época do ano. Isto notouse nas diferentes carreiras populares que se disputaron en Galicia este fin de semana, onde a climatoloxía non foi a máis propicia. Pero o entusiasmo e sacrificio dos participantes fixeron que foran capaces de vencer as adversidades do tempo, tal e como ocurriu na Media Maratón de Pontevedra, proba que tivo un gran éxito tanto de organización como de participación. Neste programa ofreceremoslle un amplo reportaxe sobre esta carreira. Pero Citius Altius Fortius tamén estivo en Lugo, onde celebrouse a terceira carreira Arumes do Corvo. E na Coruña, en Bertamiráns, onde disputouse a 12ª carreira popular Concello de Ames. Sobre estas dos probas tamén lles informaremos. Completaremos a información co resumen da actuación do Adas Proinor no Campeonato de España Júnior e co criterio de lanzamentos que celebrouse en o Barco de Valdeorras. Na entrevista da semana, coñeceremos un pouco máis ao xuíz árbitro nacional Jorge Blanco, que foi elexido mellor xuíz español do ano 2011. Como sempre, moitas gracias pola súa atención e disfruten desta nova edición de Citius Altius Fortius. A choiva e o vento foron os protagonistas da 12ª carreira pedreste popular Concello de Ames, celebrada o domingo 23 de outubro na localidade de Bertamiráns. A pesar das condicións meteorolóxicas, centos de persoas foronse achegando ao paseo fluvial, onde se disputarían as carreiras das categorías inferiores e onde estaba situada a meta da proba absoluta. Ás 11 horas da mañá deuse o pistoletazo de saída á proba de pitufos, nenos e nenas nados no ano 2007 posteriores e que percorreron unha distancia de 250 metros. Seguidos as categorías prebenxamines, os rapaces dos anos 2004, 2005 e 2006. A distancia entre a saída e a meta era de 500 metros. A mesma distancia que percorrerían os moitos atletas da categoría benxamines, que ás 11:10 puxéronse as ordes do xuíz de saída. Na categoría levín, a distancia incrementouse bastante, percorrendo os nenos e nenas 1500 metros no paseo fluvial. Os nenos e nenas de categorías infantiles e cadetes saíron xuntos para enfrentarse a unha distancia de 2500 metros. Na proba absoluta, nun circuito de 7500 metros que alternaba o paisaxe rural co urbano, contou na liña de saída ca asistencia de ademais de centos de atletas do alcalde de Ames, Santiago Amor, o vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, o conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, Agustín Hernández, e o conselleiro de Medio Rural, Samuel Juárez. O protagonista en categoría masculina foi Robertas Geralavicius, que sucedía a Juan Pablo Fernández, vencedor en varias edicións desta carreira. Seguido del cruzaron a liña de meta Jorge Crespo en segunda posición e Óscar Cés en terceira. En categoría feminina tamén houbo unha clara vencedora, María del Carmen Penas, irmá do internacional de Arzúa Lolo Penas. E a segunda e terceira clasificada foron Teresa Castro e Eusebia Maldonado, respectivamente. Tratouse dun evento consolidado que reúne cada ano a máis atletas da zona e de outras localidades de Galicia. Bueno, realmente la carrera fue preciosa, muy bien organizada, no había ninguna queja. El circuito era durillo un poquito, pero bueno, no había queja porque se mezcló corrimos entre asfalto y había una parte pequeñita de tierra. O pasado día 22 de outubro, nas pistas de atletismo Gaeta Huguet en Castellón, foi o escenario da última proba en pista do calendario nacional, a final do Campeonato de España de Club Júnior. A presenza galega da competición foi por parte do Adas Proinor de Valdeorras, Ourense, que con esta cita ve premiada a súa mellor tempada de toda a historia do club. Coadas competiron o Unicaja, o Hospitalet, Cova de Nerja, Maratón, Puerto de Alicante, Decathlon Condi e Playas de Castellón.
A loita foi durante toda a competición entre Playas de Castellón e Puerto de Alicante, conseguindo a victoria por un só punto de diferencia o primeiro. Destacar as actuacións de Saúl Ordóñez nos 3000 metros conseguindo un segundo posto con 9:12:30. E os tres terceiros postos, de Carlos Moro en 110 metros valos con un tempo de 15:25. De David Barreira en salto de altura que sobrepasou os 1:92. E do relevo 4%, cun tempo de 45:20. O Adas conseguiu un meritorio sétimo posto con 69 puntos. Bueno, a verdade é que estar aquí hoxe en Castellón pro Club Adas é unha experiencia inolvidable, un ano máxico que este 2011, a pesar da crisis, pois aquí estamos cun equipo na primeira división masculina, é un equipo juvenil junior neste Campeonato de España, nesta fase final, con 8 equipos en liza e cos 8 mellores equipos de España despois das fases previas. A verdade é que estou tremendamente satisfeito por o que están facendo os nosos xóvenes atletas. O 22 de outubro tivo lugar a terceira edición da carreira popular Arume do Corgo, organizada pola Asociación Cultural O Corgo en colaboración, entre outros, do Club Atlético Arume Área D. Os atletas participantes disfrutaron dun clima excelente para a práctica do pedestrismo. A carreira absoluta disputouse sobre un percorrido de 5.300 metros, pero ao inicio da tarde tamén celebráronse varias carreiras para as categorías inferiores. Non houbo sorpresas na categoría masculina, xa que o máximo favorito para lograr a victoria, Gustavo Platas, venceu con holgura, establecendo unha marca de 16 minutos e 31 segundos. A 17 segundos cruzou a liña de meta frente á escola pública o corredor Juan Pena Holguín. O terceiro clasificado foi José Manuel Curral, que tamén foi o primeiro na categoría 1 dos veteranos. Na categoría feminina, triunfo para Águeda Blanco, cun tempo de 21 minutos e 5 segundos. 12 segundos máis tarde cruzou a liña de chegada a lucense María Hurtado. En terceira posición clasificouse a mediofondista Iria Castro. Tamén celebráronse probas reservadas para as categorías inferiores, dende a prebenxamín, benxamín, alevín, infantil, cadete e xuvenil, cunha gran presenza de nenos e nenas, así como dos seus familiares. En resumo, gran éxito deportivo e organizativo desta terceira edición da carreira popular Arume do Corgo, xa que reuniu a preto de 1000 atletas, sumando todas as categorías. Hoy hemos corrido aquí una carrera muy bonita en Ocorgo, cerca de Lugo, una carrera de 5 kilómetros, 300 metros, muy rápida, donde quizás hemos salido un poco fuertes y al final lo hemos pagado. Bueno, pues la verdad es que fue una carrera bastante entretenida. Aquí cerca de casa, la verdad es que es un placer correr con toda esta gente que nos está animando cada día en los entrenamientos, que puedes cruzarte con ellos en el Paseo del Rato, en el Monte Segade, y bueno, la verdad es que la carrera fue fácil, un ritmo de salida un poco fuerte marcado por Juan Holguín. O pasado día 22 de outubro desenvolvese no Barco de Valdeorras o Criterium Galego de Lanzamentos de Outono, na que unha boa cantidade de atletas se deron cita para tomar parte nel. O Criterium, que contaría ao longo de toda a xornada cunhas óptimas condicións climatolóxicas, daría comezo ás 15:30 do serán ca proba de lanzamento de peso. Proba na cal o lanzador de categoría cadete do Vila de Cangas, Pablo Castro, convertiríase no protagonista da xornada, ao acadar no seu quinto lanzamento unha marca de 16:80, sendo un novo récord galego cadete da especialidade. Pablo Castro, que viña de facer unha excelente progresión ao longo de toda a tempada, acadaría así outro novo récord galego que non fai máis que ratificar a súa excelente traxectoria na especialidade.
Por unha parte esperaba bastante o récord, porque tiña nos entrenamentos 17 metros, pero mirar o nivel de nerviosismo que tiña, a condición física, despois de lanzar o 16.80 estou bastante contento, ainda que tengo que esperar o quinto intento. Nada máis, sento moi orgulloso do récord. Na categoría feminina, Ana Izquierdo sería gañadora con 10,25 metros. Na proba de disco, o cadete do atletismo a Silva Martín Liste acadaría uns excelentes 54,95 metros. Martín, con esta marca e por puntuación internacional, acadaría un total de 763 puntos, que lle valdrían para proclamarse gañador na categoría masculina do criterio de outono. Na categoría feminina, de novo victoria para Ana Izquierdo, que repetiría a victoria ao igual que fixera en peso, lanzando o disco ata os 31,49 metros. Unha das probas que máis expectación tiña levantado era a proba de xavelina, na que o atleta nas ringleiras este ano de playas de Castellón, Borja Barbeito, viña con serias posibilidades de bater o récord de España promesa. Mais nos prolegómenos da competición sufriría unha pequena lesión no lombo que lle imposibilitaría lanzar. Así a todo, a proba seguiu contando ca participación do atleta internacional local Luis Nogueira, cun lanzamento de 58 metros acadaría a victoria na categoría masculina. En martelo, victoria para o lanzador local do Adas, Arón Tató, que chegaría ata os 24 metros. No tocante á categoría feminina, a atleta olímpica colombiana na modalidade de halterofilia, Carmenza Delgado, malia non ter atopado boas sensacións ao longo do seu concurso, mandaría o martelo ata os 50,32 metros. Marca que, por táboa internacional, supón un total de 763 puntos, que lle proporcionaría a victoria no criterio na categoría feminina. O pasado 23 de outubro celebrouse a media maratón Serviocio de Pontevedra. Antes da carreira xa se respiraba un ambiente de gran optimismo, xa que se bateu amplamente a cifra de inscripción da tempada anterior. Preto de 1.200 atletas deronse cita nas inmediacións do Centro Galego de Tecnificación Deportiva de Pontevedra. Ás 10:30 os atletas xa se atopaban preparados para afrontar os algo máis de 21 km nun circuito moi rápido, xa que é totalmente chairo, o que favorece a consecución de excelentes rexistros. Con todo, a mañá presentouse chuviosa e as precipitacións fixeron acto de presenza durante a maior parte do percorrido. A hora prevista deuse a saída á carreira. Foi unha bela imaxe. Os máis de 1.000 atletas desafiando as adversidades climatolóxicas, en especial a choiva, que tamén se convertiu en protagonista. Como é habitual nesta distancia, presencia maioritaria de homes e moi poucas mulleres. Ao paso polo quilómetro 3, xa se formou un grupo integrado por 4 homes. Gustavo Nieves, Elías Domínguez, Hassan Liquile e Iván do Campo comandaban a carreira. A poucos metros, en solitario, atopábase Rubén Pereira e máis atrás un grupo perseguidor integrado por 7 homes, entre os que se atopaba José Alberto Bastos. Numeroso público congregouse nos puntos de paso para animar aos intrépidos atletas. Ao paso polo quilómetro 7, as posicións de cabeza non variaran, manténdose ao frente os mesmos 4 homes. A uns 50 metros, Rafael Fuentes comandaba o grupo perseguidor que estaba formado por 7 corredores. A carreira estaba rota en relación ao resto de participantes e todo facía presaxar que os gañadores da media maratón atopábanse no primeiro grupo. En torno ao quilómetro 10,5, o grupo de cabeza xa se alixerou. Hassan Lequili, Gustavo Nieves e Elías Domínguez vixiábanse e mantiñan un ritmo relativamente cómodo. Xa estaba descolgado Iván do Campo, que se atopaba a medio minuto do mesmo. A 15 segundos, Rafael Fuentes tiraba do grupo perseguidor, integrado tamén por Álvaro Prieto e Gustavo Rodríguez. A poucos metros, José Alberto Bastos esforzábase por non perder contacto. Nesta posición, a primeira muller que lideraba a carreira era Yolanda Gutiérrez, quen pasou os primeiros 10 km en 37 minutos e 7 segundos. No quilómetro 13, o grupo dianteiro seguía vixiándose sen apenas cambios. O maior gasto correspondía a Elías e Gustavo, cun Hassan algo máis reservado. Aproximadamente a 50 metros, o grupo perseguidor.
Alberto Bastos conectara outra vez co mesmo, e nesta posición tiraba do grupo Álvaro Prieto. Neste punto seguía Yolanda Gutiérrez á frente da clasificación feminina. O desenlace final da carreira estivo condicionado pola caída de Elías Domínguez. Antes descolgouse Gustavo Nieves. Foi entón cando Hassan Lequili despegouse e entrou no estadio do Centro Galego de Tecnificación Deportiva de Pontevedra en solitario. Ao final marcou un rexistro de 1 hora, 9 minutos e 14 segundos. Case 3 minutos máis lento que o gañador da edición anterior. A caída de Elías propiciou que Nieves contactase novamente con el e entrasen xuntos na meta sen disputar o sprint, a 5 segundos do vencedor. A deportividade foi exemplar entre eles. En cuarto lugar clasificouse José Alberto Bastos. Logo entrou Gustavo Rodríguez e máis tarde Rafael Fuentes. Na clasificación feminina non tivo sorpresas. Victoria clara de Yolanda Gutiérrez con 1 hora, 20 minutos e 35 segundos. En segundo lugar, a incombustible veterana Esther Pedrosa, que volveu con forza a competición. En terceiro lugar clasificouse Eva María Iglesias, a especialista internacional de marcha atlética, que aproveitou esta media maratón para ultimar a súa preparación. Finalmente completaron a carreira 1.106 homes e 56 mulleres. Foi un gran espectáculo deportivo, cun gran éxito organizativo por parte de Serviocio, a Sociedade Gimnástica de Pontevedra e o Concello de Pontevedra. Bueno, esta é unha proba que xa nin o tempo pode deslucila, é unha proba que xa está imbricada no cerne de Pontevedra, que mete máis de 1.100 atletas, que é todo un espectáculo tanto para os que corren como para os que a ven, unha proba que esperamos que siga medrando, que siga crecendo e que siga aportando a Pontevedra un día de ledicia atlética donde o que menos importa son as marcas, sino a participación e a boa sintonía entre a cidade e os corredores. Bueno, acabamos de rematar a media maratón de Pontevedra. A verdade é que, o día non acompañou por culpa da chuvia e moito vento, entón, por lo tanto, intentaríamos, saímos para correr forte, pero, vendo as condicións era imposible. Durante a carreira, nos quedamos 3 atletas, Hassan Lequili, Gustavo Nieves e eu. E no quilómetro 15, Hassan pegou un cambio, eu me fun con ela hasta que na rotonda do quilómetro 16, esbarrei e caíme, a verdade, golpeéme bastante na rodilla e no codo. Entón non pude enganchar a Hassan e me viu Gustavo Nieves por detrás e entón entramos xuntos cara ao final. Hoxe sentínme ben, a pesar de que o día foi bastante malo, moita chuvia, moito vento. Esta non era un objetivo esta carreira, mas basicamente salimos a ritmo cómodo para intentar facer basicamente o entrenamento da semana. A medida que iba pasando os kilómetros, quedamos Elías, Hassan e eu, e fomos aí tranquilos hasta a falta de 3 kilómetros, 4, que Hassan decidiuse por terra de por medio, así hasta el final. Bueno, estoy muy contento para ganar esta carrera, es la tercera para mí, el año pasado fue el tercero en esta carrera, pero este año como estoy preparando bien y he ganado la carrera más fácil. Por el circuito me gusta mucho, tiene subidas, bajadas, pero con la lluvia y el viento no podemos correr menos de este tiempo, esta marca de hoy. Entonces la marca tampoco está bien, depende del tiempo. Bueno, la media de Pontevedra la verdad es que es un circuito muy bonito y rápido, lo hice el año pasado y este año me apetecía hacer una buena marca, pero bueno, el viento y la lluvia la verdad hicieron que no se pudiese conseguir. Y la primera vuelta la hice bastante rápido, pero luego la segunda, al ver que no tenía muchos rivales y que el viento y la lluvia, y bueno, que me queda un mes aún para la maratón, digamos que hicieron que fuera lenta. Y eché de menos, la verdad, a mis compañeras, a Patricia Pereira, a Solange, pero bueno,
se acabó y la verdad es que la carrera fue bonita por los ánimos de la gente, que fue lo que hizo que se hiciera máis llevadera. Bueno, a carreira ao principio con un pouco de medo porque facía moito vento, pero en canto pasamos o kilómetro 3 o vento era a favor, parou de chover, encontreime moi ben, fui progresando pouco a pouco, na primeira volta levaba 2 rapazas ou 3 diante, que pasei ali subindo pola zona bella, gustoume moito, había bastante público para o día que facía e estou moi contenta ca carreira que fixe. O pasado fin de semana celebrouse en Santander a derradeira reunión da Xunta de Goberno do Comité Nacional de Xuíces. Entre outros temas, elixeron ao mellor xuíz español do ano 2011. Esta distinción, que concede a Real Federación Española de Atletismo, ten carácter anual e se propón entre os xuíces que de forma significativa se distinguen polo seu coñecemento do regulamento e dedicación ao estamento de xuíces. Este premio concedeuse por primeira vez no ano 2002 e foi a unha xuíza galega, Dolores Rojas. Este ano 2011 a distinción é tamén para un xuíz galego, o xuíz árbitro nacional Jorge Blanco, que está aquí connosco. Primeiramente, noraboa. Moitas gracias. Como te sentiches despois de recibir a nova desta distinción? Pois nos primeiros instantes un pouco de sorpresa e logo pois bastante ledicia, non? Porque era unha proposta do Comité Galego de Xuíces o Comité Nacional e entre todos pois pensaron que era a persona máis axeitada neste ano. Nestes 10 anos é a segunda vez que se concede a un xuíz de Galicia. Na túa opinión, crees que polo bo nivel que ten os xuíces galegos? Eu penso que hai polo menos unha dúcia de xuíces galegos que teñen un nivel moi alto. A prova está que normalmente o Comité Nacional conta con eles para as grandes competicións. Bueno, pois penso que sí, que Galicia en principio está entre as maiores potencias, chamémoslo así, en España en canto ao nivel de xuíces, en xeral. Coa túa longa experiencia como xuíz, que aspectos crees que poderías facer para mellorar a calidad dos xuíces galegos? Pois, de entrada, penso que ter unha maior cantidade, estamos en eso, posto que hai pouco recentemente fixose un novo examen de acceso de novos xuíces, ter máis cursos e máis medios de formación e cicais tamén ter algunha gran proba a nivel nacional en pista que motivar a xente a ter maior participación e practicar máis coñecementos, ben por ver o que fan outros compañeiros e simplemente por prepararse máis axeitadamente para unha gran proba. Crees que existe un perfil adecuado para ser xuíz? Bueno, tanto como adecuado non sei, evidentemente hai unha serie de características que fan que un aspirante a xuíz poda selo, non? O primeiro é, evidentemente, que che guste o atletismo, ou menos estar metido nun ambiente en que che pode interesar. Si fixeches atletismo antes, pois tes moito maiores, porque evidentemente xa sabes o que significa competir, o que pode estar sentindo un atleta no momento de competir, eso é unha circunstancia que che pode axudar moito, non? Pero basicamente tes que ter inquietude, hai que ser tamén meticuloso, preciso, discreto e gustarche o atletismo, basicamente. De todas as disciplinas do atletismo, tes preferencia por algunha delas? Bueno, a min gustame todas, basicamente, inda que últimamente estou traballando moito en temas de ruta e cross, pero gustame sobre todo todas en xeral, non? Dentro da pista, teño unha especial predilección polos concursos e dentro deles polos lanzamentos, que parecen ser ás veces un poquinho aparente pobre, pero a min gustame esa parte competitiva do atletismo. Pero en xeral, todas as disciplinas, asexan en pista, en ruta, en cross, todas me gustan por un igual. Jorge, para a xente que non coñece moito o mundo do atletismo, que relación existe entre o atleta e o xuíz? Pois mira, o xuíz, a diferencia de algúns outros deportes, é máis que nada un colaborador do atleta. O atleta se dedica a competir e o xuíz o que ten que hacer é vixiar que se cumpla o regulamento e tomar nota, testificar os rexistros que fan os atletas. É casi máis un notario que un xuíz propiamente dito, non? Isto provoca que exista unha moi boa relación entre o atleta e o xuíz. O xuíz non deixa de ser un espectador privilexiado
que está justamente o máis perto da atleta. Eso moitas veces crea unha relación bastante amigable entre uns e entre outros. Coa evolución que se está producindo do atletismo popular, crees que isto podería afectar negativamente o atletismo en pista? Bueno, o que se ten chamado atletismo popular, que eu máis ben diría que é o pedestrismo popular, porque o atletismo é moito máis complexo que simplemente correr, non sei, evidentemente en este momento hai unha proliferación das carreiras populares en ruta, probablemente porque mediáticamente teñen moita máis relevancia que as probas de pista. Non sei se afecta negativamente, porque o perfil do corredor das probas de ruta non é precisamente o perfil da xente que pode, digamos, engancharse á pista, non? Nin por a idade, nin por a especialidade, non? Está por ver se isto é negativo ou non. A parte positiva, de logo, sería que os medios de comunicación, de algún xeito, teñen o atletismo presente. Que consello lle daría aos novos xuíces? Pois, sobre todo, que teñan capacidade de aprendizaxe, que teñan inquietude, que pregunten moito aos xuíces máis experimentados, que escoitan os atletas en competición, que sexan discretos e, sobre todo, que lles guste moito isto, e se non lles gusta, vai lles gustar seguramente. Como xuiz, cal foi o teu mellor momento e que metas te quedan por conseguir? Bueno, o mellor momento é difícil, porque son bastantes momentos. Eu disfruto con todos os momentos, desde o primeiro hasta o último, non? Dende o punto de vista sentimental, pois pode ser que a primeira vez que foi un campeonato de España, cando era un xuiz novo, pois é unha sensación moi nova, non? Moi interesante. Logo, estar en Xogos Olímpicos, en campeonatos mundiais, pois son evidentemente acontecementos que te deixan marcado, non? Gustaríame repetir en todos eles, non? Pero tería especial interés en que pudiera algún día participar nunha proba a nivel mundial en pista, ou ao menos a nivel europeo, en Galicia, non? Unha pista galega sería unha das cousas que me faltan por ter. Eu penso que entre todos poderíamos conseguilo, non? Tal vez, pois, recuperando o estadio de San Lázaro, que podía ser un marco estupendo para facer unha proba en pista que en Galicia, con galegos, que sería realmente unha teima que firmaría eu agora mesmo por ela. Moi ben, moitas gracias e noraboa. A ti, moitas grazas. Como é habitual dentro das seccións do programas, adicaremos unha delas á pregunta da semana. Por elo, atopámonos nas dependencias de Viaxes Orzán, empresa que concederá un cheque de 200 euros ao gañador ou gañadora do sorteo do mes de novembro e que saldrá de todos os acertantes das 4 preguntas da semana. Este vale poderase disfrutar para hoteles, viaxes ou balnearios. E a pregunta desta semana é a seguinte: quen é o gañador masculino absoluto da terceira edición da carreira popular Arumes do Corgo? Envíen as súas respostas a citios@fgatletismo.com antes das 20 horas do vindeiro xoves. Esperamos as súas respostas. Anímense a participar. Chegamos xa ao final do programa. O equipo de redacción xa está traballando para ultimar os contidos da vindeira edición. Entre os mesmos destacará un amplo reportaxe da carreira pedestre popular Correo Gallego, que vais a celebrar en Santiago de Compostela este mesmo domingo, e que xa chega a súa edición número 34. Tamén recordaremos os mellores momentos vividos na tempada 2010-2011, que remata o 31 de outubro. Unha vez máis, gracias por estar aí e que teñan unha boa semana.